Bueno, pois agora temos no equipo no lado azul, temos a Chagas Vi unha Plays e a pluma Flaming Gaming enorme. no lado morado. E Neyman non ten os cascos e non sabe que Que estamos non sei falando. de onde... Ah, caeu de aquí. Xa dicía. Moi ben, Neyman, sí, sí. E es desos que deixa o TeamSpeak aberto e despois... Ui, que o teño aberto. Pois parece ser que xa en plan... Dios, que está Vamos pasando? Que entrar tengo no que la CPU pasou, 100%. CPU que te va a dar algo, que me da igual. Voy a tope. 100% de Para que non CPU. sepa, ese é un guiño a Vicentín, ese gran personaje de muchachada. Por que fago chistes de muchachada? Porque molábame máis. Non son eu moito de Land Rover e cosas así. Son do Xabarín. Aquí somos do Xabarín, verdad? Neymar? Desaparecido. Por chamade por Neymar na sala de chat, ver se aparece. Que decías? Que estou falando contigo. Sí, a medias. Porque eu todavía acabo de chegar. Sí. Mais ou menos. Ken-chan. Socio, busco un socio. Cal era a vosa preferida? A min, eu teño que dicir que o meu corazonciño pertenece a Curiosidades porque foi o meu profe de filosofía Seixas, dos guitarristas de Curiosidades. Entón non ten que ser a miña preferida. Parecía que estaba grabado incluso no centro comercial de Villa García, tío. Ali no... Vinos nas festas. En que festas? Aos Curiosidades? Sí, Tocaron un día. que foi? No concerto que era de Uxía, en principio, porque eu non me esperaba encontrar nada que me chamase a atención. Agora, tivo un repertorio de invitados tremendo, hubo de todo. Entre eles os coros e danzas. Os coros e danzas. Quen dixestes? O que fuches ver? Que se me foi aí a olla que Uxía. van sus pics. Uxía. Non coñezo. Do típico medio tradicional. Sabes, sí. Que? Música tradicional. O caso, claro, eu non me esperaba topar nada, fun por ir. Eran as festas, tal, baixas, sabes? Como hai concerto, vas. Non esperaba nada, ao final foi cojonudo, porque tivo un repertorio de invitados de todo tipo, entre eles precisamente tamén os coros e danzas. Estivo un monólogo extraño, un poema, entre comillas, de Carlos Blanco, tremendo, e un pouco de todo. Estivo moi ben. Sí, levanse de puta madre máis con Carlos Blanco. Son coleguillas. É sempre que poden facer cosas xuntos, fanas. Creo que na presentación do libro de Seixas tamén fora Carlos Blanco e tal. Se como andan por aquí e tal. Hai... Por certo, que Seixas fora compañeiro de clase de meu pai. Ah, sí? Sí. Do instituto. Non, do colexio, creo. Foi o meu profe. Non sei, do colexio, creo. Temos pelea de Jordels. Como que se peja así, e por certo, será, supoño que tamén de Tacho González, que estaba tamén na mesma clase. Ah, sí, eran compañeros de clase. Ten non lo contado en clase, en plan que sí, que era compañero de Tacho González na clase. Sí, estaba meu pai. Estaba teu pai non foi famoso. Anda que... Pois Adrián pensa coller ese... Jobar, de última...
Normalmente estou con os problemas. Olaf. Que Olaf, sabes como que significa Olaf do revés? Me xa cho dixen, verdad? Como? Que é Olaf ao revés. Vale, sí. Olaf. Eso. Eso. É falo. Falo gallego. Pois este si é falo é percebe. Vamos lle chamar percebe a Olaf. E vai moi ben porque... Home, a ulti de LeBlanc con Bardo Vallaca era igual. Pero os stuns e ralentizacións nada. Blamish que iba a decir repite con Blamish foi con moi ben, con Jinx, Chun-Li. Non sei, justo máis ultis que mete. Entón eu seguiría con ela, porque o fixo moi ben antes. Pero, ai, por favor, estou pasando fatal co dolor de cabeza. Creo que xa está habilitado. Si te fijas de la vez anterior, Brand foi o mellor, os que máis que fixo dun equipo, está baneado, e Miss Fortune foi o que mellor o fixo do outro, baneada tamén. Sí, 14 kills foi moito. Dolle un par de voltas. Era un combo Miss Fortune e máis Lux que naquela torre que dixes ti, vai torre, pero non, que botaron aí un combazo. Creo recordar, non sei moi ben, este é o problema que temos cos support, que a veces non comentamos os support que fan un papel importante. E creo recordar que nese momento tamén entrou Thresh, facendo aí como un círculo letal, en plan, de aquí dentro, e si da Dios, en plan, e aí foi, caeu nas ultis, foi un wombo guapísimo. Non estou seguro de se fixo pero creo que sí, porque é o típico, nunca te fijas nos ADCs como nos supos, porque matan menos, esas cousas, e non fan cousas moi impresionantes. Eso sí, fallou moi poucos hunters, Despois outro supor do outro equipo, o escudo axudaba mogollón. E bueno, si eso vou comentar a alineación. Para eso é o papel de support. Claro. Estar a coidar do outro, meter de hostias tamén, cando chega o momento, meter de hostias e apoiar, e mentres tanto, manterse aí facendo ouro. Claro, está aí, colle en brazos a Jinx e dille, ai. Eres un Solari? Tranquilo, papi, Supor vai comprar o Solari. Ou Mami, depende de onde sea o Supor. Toma o Solari. Ai, que morro. Non, tranquilo, temos eso. Cojonudo. Ese tipo de cousas. E mentras tanto, os ADCs aí veña ouro. E os Supors con 5 de ouro por cada tip morto e cousas así. Pois un galo repite con Poppy, debe gustar moito de Warcraft. E a min tamén me gustou. Poppy volve a escena. Pareceme extraño que non baneasen a Poppy. Pero bueno, claro. Todos. LeBlanc non vai mid. Vai support agora. Non sei, ao mellor están jardando aí o Manueliño de arma letal. Plan, sí, ahora vas con Manueliño, te vas a flipar en mí. Blami repite con Jinx, o que vai ir top con... Esta, creo que non me acordo non. Irelia, sí. E Signa para mid con Manueliño. Despois temos a Sykes en top con Falo, co percebe. Temos a un Lucky con Bolívar en jungla. Adrián que se vai a ir a DC. Repusela que vai ir super con Leona. E Carlos que vai a mid con Anivia. E vai con Barrera. Pero creo que non podes usar cando estás en nuevo. O lava. Estás en nuevo e no por riba uso a Barrera. Vexo que Blamish repite con Chun-Li, supongo. Con Chun-Li. Sí, supoño. A ver, se compras a skin será pausada, Ou non sabes, igual é a roupa... bueno, é a roupa dos domingos. Domingo.
Tírate a roupa dos domingos, eu xa non te vai non uso roupa dos domingos. A roupa dos domingos. Ás veces compras algo novo e distinto. Claro, como será a roupa dos domingos en China? Pois así. É verdad. No, claro, que van a vestir así a diario. Que dis, ti sabes o que doñazo que poñerte ese corsé e todo eso, andan. E sábado tampouco o pos, porque igual o tens que quitar. Aí... Hacer. E dicir, non, o corsé hoxe non, que despois para quitar un coñazo. É un coñazo o corsé. É un mogollón de ganchetes. Ai. Váisenos. Pareceme raro que non manearan a Poppy, pero dicía, claro, Miss Fortune tiña que ir casi que os outros dos tamén, o sea, non había suficientes a banear. Bueno, vou aproveitar a baixarlle un poquinho o LOL porque parece que... Sí. Mentre unha pausa. Pediu pausa porque tiña que baixar, vamos a ver pausa. A ver, vamos a liar. Audio, vamos a probar a baixarlle porque... Vou baixar máis, non? Mas nada máis empezamos ter unha pausa porque hai un xogador que foi facer pis. Pausa no debe. Sí. Ben. A ver, vou ordenar, Poppy. Ainda vexo agora o aviso de Porongas que segue acojonando os seus rivais que se retiran da liga. Ben, ui, o próximo sería o partido contra Porongas, pois dámonos de baixa. Oh, Dios. Non. Pero... Ao minuto pleno. Acojona. Ah, mira, está na pausa xa, ves que non subiu o computador que está aí. Aí está. Temos que volver... Non, volvo a avanzar. Non avanza o contador. Caería. Non, foi ao baño, dixeron polo chat. Bueno, pois temos unha pausa extra larga. Ti cambia o sonido. Xa xo cambién? Pues non sei, non sabría que ganaría. Bueno, creo que non vai ser team nunca, creo. E agora, están tan nivelados estos dous? Non. Bueno, pues Arreón, seguimos na pausa mentres. Non me apetece volver a rajar de Final Fantasy. E estaba pensando no mesmo. É que teño un mogollón de cariño. Foi un dos primeiros xogos así que me pasei destes que dices. Sabes que me pasou de feito? Que non sei se está ben ou mal, pero cheguei á conclusión de que
Tiña que volver a empezar o xogo. De que? Foi. Perdón? Hai un momento que vas no avión á isla joder. Da ninja. Vai a chegar 55, 56. E ali roubache toda a materia, a ninja. E o Jardín ali dentro. Minuto, Eu tío. non fui capaz de recuperar. Sí, xa lle digo. Ah, vale. Eu non fui capaz de recuperar a miña materia, tío. Roubou-me toda, sabes? Materia guapísima. E dixen, guau, pues seguirei a historia e... Checará un punto que recupera, senón. Eu non fui capaz, tío. E grabín ali dentro e foi en plan, bueno, 15 horas de xogo, non sei. 30. E foi en plan, por Dios, no, volver a empezar outra vez invasión. Xa saben que están aí todos os vídeos. E tuve que volver a empezar o Final Fantasy VII, o sea que me pasen 2 veces. E despois, joder, non sei, despois chegaría e en plan, eu non penso ir ali. Aparte facime cambiar de disco. Vouche ter que confesar unha cousa. Sabes que non me acabei ningún Final Fantasy. O Final Fantasy que estive máis cerca do final foi o Final Fantasy 1. Toma isto. No remake de Game Boy Advance. Que salvou... Ai, vaya Nibia. Que en plan, que sí, que se están dando de tontas. Pero no, retirarás, no, estás... O caer... Ui... Foi putada. Esa jodeu máis que a de Poppy da vez anterior. Dijo porque, claro, forzas a retirada así no principio. Dale pingüinos a bardo, tío. E claramente é un skin de Vila Pingüín. Bardo está en Vila Pingüín. Ui, que se comeu aí todo. Benvidos a Penguin Villa, onde estará o Dr. Slum e Arale. Acordas cando pasaba o corvo e dicía Parvo, es que parvo, parvísimo. Despois cando facían os cortes de en plan, pasou o tempo, sabes? Salía unha vella comendo unha galleta, facía e aí, ala. Ui, está pasando bastante mal, en todo este Irelia. O Caevo, o pobre, empezou mal e sigue igual. Buf. O Caevo vai facer vaco, pero non me queda máis remedio. Outro. Mira, tío. Mira a vida de Bardo. Como mola ese skin, chaval. O Caevo atrás por segunda vez. Veña, Flaming, dadelle brasa que me estou a congelar. Fai frío. Aí vai. Hombre. E claro, bota... E ese lado non era o mellor para botar. Toma ya. Eu yo rayo. Primeira caída. No, as maestrías... Cuidado con os rayitos. Él sigue sufrindo, pero digo, eu farmeo. Me metas a Yoshi un galo. Oh, que ben meteu ese stun, perfecto. Eina por riba escudo. E un Lucky pode ser que teña pasiva ainda, que acaba de saltar. Pois cae un galo no final. Comeulle toda a olla, chaval. Aí vai. Ai, vaya por o grande. Ai, Yoshi. E Flash se vai no coller patar. Ese pa punto, repaso. Aguanta. Tango down.
¡Oh! ¡Oh! Que matou a Torre. Foi a Torre. Córrese aquí, indo por riba de ejecución. Tío, que putada. Oi, Sykes. Ui, como se come, cacho jarraseo que teñen. Tais retira. Vai recargar gasolina. Ai non, asistencia. Están 3 kills o Oliver, chaval. Mete o gol. Hombre, meteu una perfectísima, chaval. Sí, sí. Congelou, non sei. É que o de barde que ahora que están así non vai ter problemas de maná. Que hai por aí botelliñas tiradas no libro. LeBlanc vai a meter outro stun. Ui. Pum. Adrián que os comeu. Ui, Sykes. O que é? Oh, pues carallo. Está nivelado ainda así. Creo que nivel falta. Ui. Ala. Ai, repusela. Veña, repusela. Uf, que daño tens. Aí van Bolívar. Cuidado que tens. Ese non sei se fixo vaca. Se que fixo vaca. Ui, que ben, que me vais a estuar. Cuidado con Adrián. Pues ahora vas a ter que ir papas. E ahora en plan, sí, vai... Uf, que putada. Hay que ir para base porque se non é en plan, sí, vas a facer un gank que ao final só fan. Para quedar, sabes? Ai, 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 ai. Van por Manueliño. Corres aí. Perfecto. Oh, non lle cortaron. Reclamo Quixeron. buf no xogo. E tirono para atrás, pero ese stun... O sea, foi primeiro tiralo para atrás que stun. Ui, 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 ui. Chapopi... Non sei que fai, pero non me gusta nada aí. Ai, ai, que ben. Esta non vai dar. Porque ahora vai saltar. Pumba. Tristana vai. Oh, mi ma, perfecto. Salvouse aí. Pero nada. Como sigas para diante de ello, altera pasivo seguramente. Muy bueno, Gal. Muy buena. Muy buena. É que o baitearon, tío. Ese lo es mal. Que putada. Ahora que vai saltar ese creep. Machadazo. Machetazo e Q. Vai a machada, vuelve a lanzar, de quedarse sin mana o que... Ui. Oh, que dime ese material móvil un pouco do chat. Ui, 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 ui. Ah, que van vai, aí vai Manolini. Vai meter un stun. No, non pasa nada. Porque escapa ca ulti. Likes. É que oye todo. Ulti. Con Ignite, para asegurar. E mentras tanto fanse o Drake. Pues dragón por equipo de Flaming Game. Sí, dragón. É unha racha de 3 asesinatos aí se... Comezan ben. Oliver. Pero bueno, esa ra como costa. Mete o sapo.
Ai, encontrei un sapo a entrada da miña casa, tío. Casi a piso co coche. Vamos el piso 3. Pausaches ti a proposta. Non. Vale, que caeu e retoman xa. Uy, que como che pille. Pero ti non marchabas. Ah, yo xe vai top, Ao caer, que leva unha boa tunda. E agora contraataca. E contraatacou ben. E caeu Zayx. Pero xa está, David aí. Eso foi un pouco arriscado. Oh, que se quitaron fora aí, te comió. Te comió. Agora sí, arremeteron contra o caer. Vingando a Zayx. Oh, que pedazo. A Josh, que ademais ten dos a favor. Pero torre en top que cae. Ulti intentou salvarlo, pero non. A Josh, e agora ulti de Jinx. Repuse la... É un galo. Falla. A Josh. Leblanc que caeu. Bueno, leva o support. Vanse a topar aí en mid, creo que vai. No sé Sí, si Carlos con un galo. Carlos que lle corta pasa un Galor. No. A Yoshi Manueliño, que ademais é un Oh, pues ainda llevo tempo que se toque, pero... Tiro a última horta. no estoy seguro. ¿Qué es esto? Ah, de bardo. Mira, canal, sí. Plasca, Adrián. Van con unha lixeira ventaxa os de Flaming. Sí. É que non saben como pillar a Zayx, xa se meteu David. Salta ya pasiva, un galo que queda ir a por él, pero no te va a ayudar Zayx. Uy, esa machada. Uy, un galo. Oh, El Leblanc que... Jinx que tiró a ulti la falló, Pero no pasa nadie para confiar. O para... Aí encontrase de novo. Joder, o parto de neve como mola. Parte de Vila Pingüino. ¿Dónde baje? No se veía que era el guardián o... Lupa Nibia que se va a hacer el baque con... Uy, estaba acorralando. Ah. Iba a decir, estabas acorralando el so. Es total que salta a repusarla por él. Pelea de Wars con Wars.
Cuidado que aquí ahora non tens nin maná, nin torre. Esta vez creo que sí. Oye, Se gastó un Galor para defenderlo. Ahora sí, joder. Pero non lle cabe. Agora cambiaron as tornas. Van os dous a por Zayt. Pero digo, ahora que sí. Outra vez ao revés. Pero espera que... Esto parecía humor inglés de persecución. ¡Oh! ¡Qué golpe! ¡Qué golpe a Repusela! É que as ultis que mete o Lami. Uy, justísima. Joder, outra vez que pasou algo así. Van a rematar a Leblanc. Empate a kills. É a ouro, casi, Creo que vai haber Uy, un- pues sí, casi. Foi o meu móvil. Ese dragón con solamente dos está muy mal. Bueno, o único que fai é spamear, pero non ten ulti para roubar ni nada. Pues fixeron o dragón ao final. É segundo dragón por equipo de Flaming Gale. Segundo dragón, unha torre, mentras que os outros non teñen nada. Pero en Ouro estaban, ata agora estaban moi igualados. Sí, sí, que están bastante parados. Está empezando el suerte. Lami se tira torres. Ha sido destruida. Lumba, Blami. Joder, Sykes está aí como que non me importa moito que me pasa. Pero eso que vai ser o 3. Vai ser o 3, joder. Que está un pedo, hola, vai super agresivo. Un Galor regalan los Puxaron Was. yo nos dentes e vai e quita outra. Ai, claro, tirouse machetearon. Oh, ese corte de... Ai, Manoliño, tes aí un estudo. Uy, que están todos. Que ben esquivou. Estaban los 5 en fila. Ahí va. Aquí ven a teamfight. Quietos todos. Pero claro, teñen as líneas van a favor de Flaming Gale, De top vai que haber que para un ojo momento. De Blam está en... Últimas palabras sin nada. Entonces cosquillísimas a... ¿Cómo se meteu sin...? Ah, mijo, mira que ben meteu aí a torre. A putada é que non se tanquearon. Aí vai o galo. Repusela, adeu. Outra vez. Torre. Non queda máis que atacar, tío. No, O caer con casi nada de vida. Hola, no, non se atreven a ir por ese. Uf. Como se impoñen, estes ten as plays. De Blanca engancha o pingüino. A nivel necesito un reward visual, después de verlo ahora ahí. Vai convertido en pingüino. Navideño está todo.
Ai, Adrián. Que non tes torre. Xa lanzou os pingüinos. ¡Picus! Ai, ahora. Ui. Ao contrario do que quería facer. Ai. Bueno, un galo que está tancado. Ben, Madre xa está o apoio. Como deixou a banear a Adrián. Empeza un Galor. Indo por arriba. Ay, Dios, pues se la cae. Cuidado que ven aí o Lazo por LeBlanc. Adrián. Ay, cuidado con Manuelillo que cae con la Nibia. É un galo que se xa toca por Sykes. Pero habría que acabar Un con Galor. o daño. Aí vai o que. Aí vai. Un Galor que cae. Ahora sí. Que Cortaron yo caer. un muro, chaval. Ibas a llevar una kill ahí de gratis. Está niveladísimo. Pero cuidado que por late. 11-11. Pasamos de 7-7, 11-11. Pero late teñeno con Tristán e con Bolívar, que Bolívar que no. Pues se faja a Trinity. Eu creo que vai ser a seguinte faja. Pode ser. Vai ahora pillo de crítico. Volve, está todo el mundo activo. Es un dragón vivo. LeBlanc que prepara terreno. Ahí va. Ahí va, y más chaval que toma hecho sea ahí vaya tope. Que Manuelinho. Manuelinho cae. Y cae justo a ulti. Vai intentar axudar aí esta Jinx, pero non é o suficiente. El Blanca está al ojo. Cae un machete. Aproveitan o dragón. Sí, totalmente tranquilo, además. Sí, con tranquilidad de que total otro equipo está ocupado. ¡Oh, vaya ese golpe de Jinx! Está viendo un misilazo por el mapa. Non hai problema. O caer que aproveita para tirar unha torre. De xa que se leva un dragón, pois eu levo unha torre. Que cuidado que o terceiro dragón, que os máis poden hacer un buff que te cagas, Van con 2 kills por diante e 3 dragóns igualados en torre. E fíjate que, sen embargo, Ouro levan solamente 1000 de diferencia. Aí vai. Vai empezar a saltar flashes por ese momento. E cando Manueliño empece... Ai, non. Parecíame. Wow, esa hacha alcanzó a caer.
Yo y Randuin. Un Galor que limpa. ¡Ay! Ese sándwich ao caer. Chao, veña, vémonos despois na orquesta. Caiu o turno final, sabes? Nada, está loco. Ríese xa porque pouco máis podía facer a parte de rirse. Chaval, con puxea. Uy, mano. Mima, que quedaste sempre debaixo do todo. Ay, mi manga, Carlos, que sale por... Miserazo de Jenska, está todo. Adiós. Hasta luego, Nidia. Aquí David tamén vai a caer. Eu intentaría ir a por un galo. Bueno, Van ir por la puseda. Contra, Menteros estaba por bottom. Esto, Tristana. Ahí voy a repusar. Ahí va, brola. A tope. Ainda así, cómelo. Pensé que se escapaba. 15. Dios, qué nivelado. Ey, ¿qué pasó? Caída ahí. Timofónica. A ver qué dice. Parece que un deles caeu. ¿Qué pasa esta partida? Non sei se di polas caídas, se di por... Lag ou algo. Anunció que un invocador ha dejado la partida. Así que alguén caeu. Bueno, decíamos de Final Fantasy. Que non te pasaste ningún. O 9 non era moi complicado, o final do 8 din pinta, tío. Que había que ter seguido aí excitado ao outro para facer aí sempre o límite. Creo que se chamaba o límite, non sei. Sí, ben sendo. O límite era no 9. Non sei se lle chamaban límites, pero bueno, enténdese o efecto. O de papar tantas hostias que tes a barra ao máximo ou algo así. Non, como iba? Xa non me acordo como iba. E cando tiñas a vida baixa, tiñas bastantes probabilidades de entrar como un mensaje de furia. Pero había un truco. En plan, spameabas o cambio de personaje, sabes? En vez de xogar con un, cambiabas para outro. E había como un reroll de eso das probabilidades de que saliera o superpass ou o límite. Entón, ti cando tiñas pouca vida, en plan, spameabas para cambiar de personajes, e ás veces pois tiñas o límite aí. Plan, era un exploit. Pero bueno, despois tamén había algún monstro que tiña, non me acordo como se chamaba. No, había pocións que provocaban o estado ese. Botabas esa poción aí co teu médico ou que fose. Quedou un sen conexión. No, no hay internet.
Apague y enchufe el router. Llame al servicio técnico. Apague y encendí el router. Al servicio técnico one more time. ¿Cómo? Nada, parafraseando un poco a Enjuto Mohamuto. Qué gran personaje. Pensé que era streaming dos chistes malos. Sí, sí. Madre mía, festival de humor ahí, chaval. Manueliño, por favor, sigue. Sigue, mira. Cada vez que Manueliño conta un chiste, sube el turbino. Dios mató a un gatito. Morre un gnar por cada chiste malo que conta Manueliño. Está facendo mal en games. E que a coña das pausas entramos no directo. Estamos en directo. O retraso de 4 minutos, tío. Naruto. Joder. Desde luego. Joder, aquí xa temos para rato de conversa. ¿De dónde soy? Oh, pero ¿de dónde? Ay, por Dios. De Narnia. Sí. ¿Dónde de Narnia. Y su serie favorita, No, Naruto. Quedada en composta. Vaya a haber quedado en composta. O mellor con eso. Mira, o Lafet está na mesma facultade, na de Biología e de Física. Espera que o mellor... Non sei... que cotidiano, temos salseo. Uy. Cambiamos a Liga Galaica por Sálvame Galaica. Una bióloga. Soy bióloga. ¿Tendrá la talla de Ana Obregón? Espero que no tenga su cabeza. ¿Qué cotillas? Estamos aquí mirando como... Graduada Blamish. Ah, mira, Blamish é unha rapaz. Pues dijo que habrá 5 personas buscando un pelo. Se ha reconectado. Pero temos reconexión. Bueno, xa conocemos a un tal Esteban. É que isto que se evite, tíos. Un saúdo aos casters. Saúdo igual, Adrián. Gracias, Adris. Gracias, Repusela. Nós tamén vos Ay, queremos. Dios. Bueno, como iban as cousas? Ahora tamén me descentrín eu conocer a Esteban. Esteban, por favor, agrégame no Facebook. O mellor non conozco, esa era outra que está bien moi mal. E agora é como que hubo aquí unha pausa e diste volver á televisión da parte só. Xa non son capaz de poñerme no rollo. Ai, que me quedo aquí un... A Bardo vañe caendo cousas por camiño e digo, hostia, xa estou a contar as chaves do coche. E quedo yo un rico farm aí en topa, Tristán, ¿no? 186. Poppy rompiendo pedras a martillazos. Por supuesto. Aferramentate. No, a ferramenta é pico, tío. Sí.
Non é podar a martillazos ou cousas así, como se fai a veces neste xogo. Isto non é o Minecraft. Oh, sí, Minecraft. Sí, Ese xogo de hardcore gamer que o primeiro que faz é empezar a hostias e cortar leña a hostias, tío. Buah. O Minecraft é a típica amenaza que se dixían que non estudiabas, en plan vas a acabar picando pedra por aí e non sei que pues ao final cumpleuse a profecía o mundo está picando pedra no Minecraft, sabes? Que parada acaban de facerlle a todo o equipo. Estou me descentrando un pouco aquí. Pues van a polo cambio todos, ¡Tres pingüinos! ¡Tienen 3 pingüinos! Aí vai un Lucky David. Ou xa no. Mellor no, paso. Que daño ten esa tía, chaval. Recuperando tiempo. Igual ahora un ulti de... Moi mal acertado ese muro, Teixeira. Al final... Cuidadito, Ay, no me igual que pasaste un poco de listo. A tope, no hay que disparar. Ay. No, adiós. Repu. Adeus. O Banon, que o comezan, ¿no? ¿Cómo que van? ¿Qué es eso? ¿Qué van? Ojalá o robe con a cara, tío. Perdón, o Lampostino, o Rodolfo. É un congrio, tío, de toda a vida. Non es que está entre as pedras de todo. Que enseñar aí a jerga mariñeira. E o dragón? Para o equipo rojo, cal é? O cuarto. Por se o quinto estaban niveladísimos, como... Pues nada, congrio para checar as plays e dragón para flanco. Me estás contando. Ou estou ao revés. Mi madre... Oh, mira. Uy, ese Irene. A oleada que tivo que parar aí, Zais. Vamos 30 minutos de partida Xa, pero levamos 30 minutos de partida con unhas pausas bastante extensas. Sí. Quero dicir que se están ben farmeados, que o teamfight é romper todo. Wow, menudo teleport de Ravenborn. Teleport non, aí... En portal... Uy, aí estoy. Perfecto, uma ulti de Leona, LeBlanc que vai a caer, no, Sykes aí intentaría acabar con un Galor primeiro, ou con o Caer, que vai a querer acabar con ese vídeo. Aí vai o Galor. Hasta logo, Galor. Non sei se ten ulti Jinx, pero Jinx é o tipo que non... Adiós, LeBlanc. E queda Manueliño por caer. Manueliño, e non ten suficiente Manueliño para matalo nin de coña. Pois Manueliño tamén. Ai, queda o caer. No, que yo estuve en caer al final. Caer, sálvate. Ya que se la papó. Kai que se está ataqueando a torre, non sei se da conta. E ala vai unha torre, un inhibidor, outra torre. Unha torre, e se son rápidos, torre inhibidor e poden facer algo máis. Pero igual, sabes, bueno, pues un pouco así. Uy. Ui, Pues 5 segundos. E xa está Blamish. Ora, eu non collería máis. No, xa, adeus. Ai. Pois tiraron unha torre.
LeBlanc que vaya a tope. Ala. Pero acabó. ese muro, tío. Es solo una suficiente escapada. Buah. Como se bajen o dragón ahora os de Flaming Gaming, ayúdate xa. Que levan un bufo de putísima madre. Hai o xungalo. Uy, un galo. Mal sitio. Capas en mal sitio. Ah, está loco, vou me pa casa. Ah, pues voume comprar el paso como mandas aquí. Vamos por Ravenloft. Pingu Power, tío. Dixo que Confía en los pingüinos. estás de broma, dixo que la hacía toda. No, ni de coña. Dos minutos para dragón, hai que pedealo a muerte. Como faga Flaming Gaming, Pois Un bando será de para cuidado. Flaming porque chegan as plays xa ten bastante con andar defendendo. como confunden as miniaturas de Poppy con a de Tristana, Estaba mirando antes a de Poppy y dije, oh, está muerto, ¿qué pasa? Ai, esa leada polo medio. Hai Poppy. Hai Poppy. Sí, hai Machetas. Poppy. Pues bueno, Poppy sabe defenderse. Sí, Poppy, o sea, un galo está muy mal. Dragón en un minuto, os dos equipos Pingüinos, tío. están ahí aguilillas, ¿sabes? Señor Longo Dios, no sé, habla conmigo. Espero que no esté abollado. Un poco de limpeza, un galo. Ahí va el dragón, Ojo, cuidado. Sí, e o congrio nun minuto. Terán que repartirse. Igual que para un lado, outro para outro, pero convendes máis o dragón ahora. Sí, o dragón xa está, Flaming xa está. Aí os vamos. Cuidado que Irelia está un pouco lexos e xa acabaron o dragón. Había que estar aí no momento. E acabou esa partida aquí, creo eu. Mire pa aí, hola, chaval, como corre. Adrián Piñón que se comeu un costumbre de jugar. Hola, Ping no pode aguantar con dous, chaval, de que o uso do dragón cando te faz 5. Ah, hasta logo, Manueliño. Ou non. Non, non, ainda non. Ah, agora. Joder, no aguanta este Bolívar, chaval. Tanquea, tanquea. Miren, pei, non notas nin como llevan xa a vida. Que animalada. Van directamente polo medio. Máis inteligente que tirar o inhibidor. Regenerouse o inhibidor e cae o Nexo. Segunda victoria para Flaming Gaming. Acabamos, ¿no? Os tres puntiños para casa. Sí.